están os cartos na Diputación, esperemos que estén na Diputación esperando polas obras, pero están todas sin facer. Eu sempre digo, se o señor alcalde é capaz de decirme onde fixo un metro de alcantarillado ou un metro de abastecimiento de agua, pero non se fixo. Por desgracia, non se fixo, e como podedes comprobar, o alcantarillado pa aquí de Barallobre ou o alcantarillado Montecalceda no Ocupario está sin facer. Mentre non se fagan estas obras do 2007, non podemos facer as obras do 2008, tamén da Diputación. E nas obras do 2008 van Camiño Sisto Mouriza Formosendo en Fene, Camiño de Chamoso Alto en Fene, Camiño de Lodeiro de Arriba en Fene, Camiño de Trabado en Barallobre, a volta de Vilanova en Sillobre e o Camiño de Gándara en Bullo. Tamén vai o Camiño de Tras do Río aquí en Barallobre, o Camiño de Alameira en Mariños, o Camiño do Campanario ao Cementerio en Limodre e o Camiño do Río do Basante en Magalotes. Isto é o 2008, pero o 2008, mentre non se faga o 2007, non se faga. As obras continúan pendientes tamén as do 2009, pavimentación do Camiño da Carqueixa en Perlío, do Camiño de Punxeiro, saneamiento aluvial en segunda fase, Camiño do Catalán entre Mariños e Barallobre, e da rúa travesa a Avenida de Carrillo en Perlío. Mentre non se fagan o do 2009, tampouco se fagan o do 2010, e no 2010 temos o abastecimiento de agua ao Campanario, o abastecimiento de agua ao Pereiro en Maniños, Travesía da Brea, Camiño do Redondo, Magalotes, Travesía da Brea de Maniños, asfalto na Rúa do Penedo en Barallobre, pendiente tamén do 2010. Outros planes de cooperación cos concellos do ano 2007 que tamén están sin facer e son a pavimentación do Camiño da Lombarra en Mariz, en Barallobre, o abastecimento ao Camiño de Boado en Mariños, Parque do Río Ván en Mariños e a pavimentación do Camiño do Hortel en Sillobre. Afortunadamente, o Muro das Chancas, que é do 2007, empezouse a facer agora o mes pasado. E do 2008 tamén hai pendiente a renovación de toda a rede de agua en Fene, na Porta do Sol, na Avenida Naturales e na Rúa da Fraga. Se en 4 anos facemos todo isto que quedou pendiente destes 4 anos, xa non é pouco, porque aparte deso, os planes provinciales veñen todos os anos. Todos os anos Fene ten 260.000 euros para este tipo de obras que veñen da Diputación e que se deben ir facendo ano a ano, todos os anos. Bueno, pois estes señores que están aquí estes 4 anos non fixeron ningún. O cal están bloqueando todas as que están pa diante. O sea, que mentre non pagamos as de atrás é imposible pasar ás de diante. E é imposible, bueno, pois nos planes provinciales que veñen agora, 2011, 2012, 2013, se meterán máis camiños de Barallobre, de Mariños, de Fene, de Limodre, de onde sea, pero van a quedar atascados mentre este tapón non se saque. E, bueno, e iso está aí por deixación, o sea, por abandono. Deixación e abandono, non ten outro nome, porque non vou a ser eu os que lle boten flores aos que estaban antes, ni moito menos, non me corresponde, cada un que se chupa a sí mismo, non? Pero, polo menos, estas cousas se facían. Estes planes se facían. Podía alguna, por calquer circunstancia, levar algún retraso, pero se facían. Pero retrasados 4 anos, isto é, bueno, é o único ayuntamiento na provincia da Coruña. O mismo que pasa con eso, pasa con un punto limpo, que hai en Vilar de Colo, que temos unha parcela aí no polígono de Vilar de Colo, bueno, para punto limpo, para levar todos aqueles trastos, digamos, que non recolle os voluminosos, ou bueno, leválos ou recollida dos voluminosos aí, vale, un punto limpo onde se pode levar todo o que queiramos para que despois de aí o retiren directamente, non? Bueno, pois aí, ese punto limpo é compartido con Cabañas, non? Entonces, a Xunta de Galicia, que é que non vai a facer, pois está esperando polo Concello de Fene. O Concello de Cabañas xa entregou toda a documentación e o Concello de Fene pedironlle a documentación en marzo do 2010 e é unha documentación que en un mes ou mes e medio se prepara, porque además o pleno xa aprobara todo o punto limpo e tal, e hasta a finales de noviembre do 2010 non lle mandou. E agora o punto limpo está sin facer porque a Xunta non presupostou nos presupostos do ano pasado e quedará sin facer hasta o ano que ven por non mandar os papeles a tempo. O mismo que pasou con eso, pasou con as viviendas sociales que se iban a facer ali atrás na finca de Cela. 7 viviendas sociales que quedaran aprobadas xa non deste goberno, do goberno anterior, e tampouco as fixeron. Dixeron que iban a facer moitas máis, 7 non, que iban a facer 60 nunha parcela que estaba ali ao lado do Perla Novo,
60 viviendas sociales que non viñan mal, que para Fene non viñan mal, pero nin as 7 que quedaron dos anteriores, nin as 60 novas que dixeron, ningunas. E esas viviendas hai que facelas xa, porque hai que facelas porque ahora mismo, simplemente, que a cesión dos terreos, esas viviendas non as fai o Concello, que as ten que facer a Xunta de Galicia. E, bueno, a facelas teñen que ceder os terreos. E os terreos, pois aí estuveron apalancados durante 4 anos, sin ceder. Paso o mismo, e é un exemplo, pero, bueno, neste caso non ten que ver ca parroquia de Barallobre, pero aquí sempre a parroquia de Magalofes e máis a San Marcos e a Sillobre pola zona de arriba tamén lle prometeron un abastecimiento de agua e pasaron 5 anos e non se fixo nada. E hai unha señora que ademais foi daqui de Barallobre que dona os terreos para facer a estación de bombeo, para facer o bombeo, e en 4 anos non foron capaces nin de poñer que un día para ir ao notario para recoller a finca, porque ni siquiera había que pagala, era de regalo, o sea, donada para eso tal, e ni siquiera eso foron recoller. Debe ser que me dos papeles ou non sei. Hai outra cousa, as escolas taller, había escolas taller arriba na nave de San Marcos, do Recís, na nave do Recís, pois xa non hai escolas taller. Entonces, cando lle preguntamos a ver por que non había escolas taller, dixo, non, é que a Xunta de Galicia, como é do PP, e eu son do PSOE, non me das escolas taller. Dixo, pero pediríalas. E se as pediche a min, dame copia, porque a min me interesa sabelo, se as pediche non chas deres. Ainda estou esperando polo papel como a solicitou. Non a solicitou, e tanto non a solicitou que dixemos, pero a ver, o señor alcalde das Pontes tamén é do teu partido, e o señor alcalde das Pontes ten 2 escolas taller, e aquí en Fene gobernaba o Bloque e gobernaba Fraga na Xunta e había 3 escolas taller. O sea, que me digas agora que non chas dan porque te queren mal, non, é porque non a solicita, e non a solicitou e se perderon as escolas taller. Entón, eso hai que volvelo a recuperar. E tamén pasa o mesmo, e que é outra das actuacións urgentes que temos aí co polígono de Vilar de Colo. O polígono de Vilar de Colo, agora saleu na prensa que se iba a ampliar o polígono. Isso é mentira. O polígono non se vai ampliar. O único que foi a facer a Madrid foi, de feito, foi o solo, que o alcalde de Cabañas non foi. E dixeron, bueno, vamos a facer un estudio medioambiental e un estudio arqueolóxico, pero é que nin siquiera saben a zona onde o van a facer, porque non se pode facer de momento porque está en revisión o plan de urbanismo, que vai entrar en revisión agora. E mentre o plan de urbanismo non diga a zona onde vai estar, hasta onde vai abarcar o polígono, pois non hai nada que facer, nin hai nada que ampliar. O que pasa é que, bueno, darlle a boca pois é fácil, e parece ser que o único que vale son os periódicos, pero despois materialmente eso non ten apoio ningún e non se vai facer. E aparte deso, hai que delimitalos. Os veciños de Maniños queixanse, e os de Limadre tamén, porque diz que vai todo encima deles, cando xa había unha ampliación prevista hacia a zona de Magalofes encima da nave das pinturas, e máis alá por encima da nave da Opel, que xa se olvidaron dela. Cando estaban gobernando xo primeiro foron a Madrid e dixeron que sí, que aceptaban a ampliación de 800.000 metros. Agora, cando se manifestaron os de Maniños, o Bloque xa non estaba de acordo cos 800.000 metros, xa estaban manifestándose en contra da ampliación do polígono. Bueno, historias, porque ao final, mentre o plan de urbanismo non se aprobe, non quede iso delimitado, non hai ampliación de Vilar de Colo. Aí tamén urgente poñemos a elaboración dun plan de austeridade e racionalizar un pouco a contratación das empresas. Aquí contratase sin xeito nin maneira, flores para a mediana, geranos para outro sitio, plantas para debaixo do parque da autopista. Agora diz que lle van a meter camelias ali, que xa se gastaron ali os cartos mal gastados. Columpios, sí, van a meter columpios. E entonces, a finales de ano, en diciembre de 2010, debíase 1 millón de euros. 1 millón de euros a empresas e proveedores, fora do que se debe aos bancos, claro. Debíase 1 millón de euros. Quedou un superávit, que decía superávit sempre vai sempre que non se paga. Se te mandan as cousas para a casa e non as pagas, hai superávit, aí está claro que o hai, sin problema ningún. O mal é que as cousas hai que pagadas, non? Entón, pagaronse a final de ano 450.000 euros, co cal quedaron 550.000 pendientes ainda a empresas de instalacións eléctricas, a empresas de limpieza, de suministros, gasolina, en fin, mil cousas. Pero o curioso é
E non dixen eu, que o dixo o alcalde na prensa, que estamos no mes de maio e xa se volve a deber 1 millón de euros. O que se amortizou a finales de diciembre xa se debe agora a principios de maio, por cal nada avanzado, non? E a contratación sigue así, sin xeito de maneira, e contratando a dedo a quen aparece por ali. Poño por caso unha empresa de limpeza, si se necesita para limpar os colexios, hai que sacar un concurso público para que concurran a ese concurso as empresas que sean, e que fagan ofertas e contratar a máis barata, que é o que se fai normalmente cando se ofertan as obras. É un exemplo, quen di iso, pois dir calquera outro tipo de suministro, o suministro de papel, os seguros, o que sea. E despois, nosotros levamos aquí tamén un pouco o tema de traer un pouco de animación aquí ás parroquias, o que é, máis que nada, animación para persoas maiores que están xubiladas, e animación me refiero a calquer tipo de actividade, porque eu comprendo que persoas que se poden valer e que non lles apetece ir ao centro da terceira edad a Fene, nin lles apetece tampouco estar un sitio deses, algunha actividade sempre se agradece nas parroquias, sin determinar que poden ser 1000 cousas. E iso é o que propoñemos así como urgente. Logo despois aí, en ese trítico ven a medio plazo, que o medio plazo serían máis ou menos 2 anos. E en esos 2 anos aparece tamén a ampliación do instituto de aquí de Barallobre, que, nosotros pensamos que a ampliación, a verdad que estaba pendiente da Xunta de Galicia, e curiosamente, nunha reunión do Consello Escolar do Instituto, na que estaba Pau, nosotros pensábamos que hai un terreo aí pola parte de atrás que estaba cedido para a ampliación, porque o Pleno aprobou a cesión dese terreno para a ampliación. E pensamos que iso tiña a Xunta de Galicia e que o retraso non facer a ampliación que era da Xunta de Galicia. Pero resulta que o director do Instituto, cando saleu, dixo ao alcalde, a ver se lle cedes o terreo dunha vez á Xunta de Galicia para ampliar o Instituto, que xa está ben. E nos enteramos aí que efectivamente non estaba cedido. E el reclamando a afiliación do Instituto e os terreos sin ceder. Como pasa con todos os terreos, non é só o do Instituto, todo. Ali onde estaban os módulos, ao lado da Jorge Juan, ali hai un terreo que se aprobou a cesión á Xunta para facer un centro de día para maiores. Tamén está sin ceder, non se cedeu á Xunta, ali está, e cando lle decimos que o ceda á Xunta, porque é un centro de maiores para persoas que non se poidan valer, polo menos o centro de día está ali a un servicio, e que mentre non lle prometan que o pan non cede os terreos, e a Xunta di, mentre non me cede os terreos eu non presupuesto o centro de día, e é a pescadilla que se morda a cola. Entón nosotros decimos, pero vamos a ver, cede o terreo, que a Xunta se o cedes para un centro de día non pode facer unha cafetería, e despois de que este o terreo cedido, xa nos encargaremos tamén nosotros de reclamar. O que non cede, non cedemos, e está aí, e a obra pendiente, e non se cede o terreo. E, isto é así un pouco, tamén sería conveniente, ao mellor, algunhas novas titulacións aquí para a formación profesional, que tamén as facemos constar aí, e, basicamente, que creemos que tamén se debe iniciar un programa progresivo de aglomerado dos camiños, en vez de andar botando riegos por aí adiante, de botar gravilla, que ao final é un peligro, e en menos de nada desaparece, e iso non é fácil, porque iso exige moita inversión, pero, habrá que empezar polos camiños onde máis servicio dei a máis persoas e de máis a menos, pero polo menos empezar e facer algo. E logo despois, xa hai unha serie de actuacións xa a largo plazo que serían xa máis ben de cara hacia os 4 anos, que xa serían máis complicadas porque son cousas que hai que facer que non pode facer o Ayuntamiento só, que hai que contar ca Xunta ou ca Diputación, pero que, por eso as detallamos a largo plazo, que sería de 2 a 4 anos, e outras aquí de futuro, que iso xa sería para moito máis adelante, que nos gustaría facer, pero que non é factible ter en 4 anos que poida durar unha legislatura. Levamos tamén unhas actuacións para aquí, para Barallobre, pois, xa sei que, pero por eso aclaramos, a adquisición do Cine Adriano. Eu creo que o Cine Adriano debería estar no patrimonio municipal, pero, por suposto, pagado por outras administracións. O Ayuntamiento non ten capacidade para asumir un edificio dese tipo, non? Pero se ten a Xunta de Galicia e se ten a Diputación, e movéndose un pouco, pode conseguir subvencións precisamente para iso. E, máis que nada porque é un edificio emblemático que está aí e casi dá pena pasar polo lado del, e xa é dos poucos edificios nobles que quedan por aí, que creo que
que valdría a pena conservar.